esquerda 3, ir e ras. 3, ir e ras. Vai 20, unha esquerda 1. E 100. Vámonos a fondo, 100. Al adiante no segundo rasante, temos rasante 40, dereita 1 para esquerda 1 que se cerra en 3. Rasante 40, dereita 1 para esquerda 1 e cerra en 3, non cortar. Moi ben. 20. Esquerda 1 larga, ali arriba. Hai 10. Esquerda 2 ras, quedar. Para dereita 3 larga. E quedamos ao final desta dereita 3. Con esquerda 2 non cortar. E 10. Rasante frenar para esquerda 3. Con dereita 1 larga. Dereita 1 larga. 50. Vamos ali ao fondo. Dereita 3. 3 esta. E quedar para esquerda de 90. 50. E abaixo, ollo, dereita 3 rota. Ollo, dereita 3 rota. 50. Vámonos xa. É moi roto todo isto. Rasante 20. Dereita de 90. 30. Tarde, esquerda 2. Para dereita frenando, esquerda de 90. E quedamos con a dereita 2 e 20. Dereita 5, aquela, dereita 5. Como está isto? Para a esquerda 4. 4, ir. Para rasante, ya, esquerda 5, non cortar. Ya, 5 non cortar. Rasante 20, e dereita 3 que patina. 20. E dereita 3 moi larga. Moi larga. Derras un pelín. Vámonos para 200. E ollo co bote. Ala ao fondo, esquerda 4 ras. E 80. 4 ras. E 80. Dereita 1, 30, ollo co ceca ceñida. E ollo esquerda 3 ras. Ollo esquerda 3 ras. Claro que está sucia e quedamos para unha dereita 4. 50. Dereita 1 ras. 1 ras, 50. Vamos xa. Esquerda 4, 100. E rasante largo, frenar. Para esquerda 5 en cruce. Esquerda 5 en cruce. 100. E frenamos en hormigón para dereita, horquilla dereita. E 50. Rasante a fondo, 500 rotos. Empeoramos 6 aí no cruce con onte. Vou pouco a pouco. Sí, no, vaite tranquilo, que está moi mal, Está me fallando o coche, sabe? Sí. Dereita 4, ala ao fondo. Dereita 4, quedar para horquilla esquerda larga. E 300. Vale. Vamos. Ala ao fondo, esquerda 2, frenar para dereita 5. Frenamos na 2 para unha dereita 5. Para unha dereita 1, 30 moi rotos. E outra dereita 1. E 30. E unha esquerda de 90 ras ala ao fondo. 500. Ala ao fondo, esquerda 3 quedar. Falla moito ou que? Quedouseme así un pouco, pero nada, vai ben. Vale. Esquerda 3 quedar, para dereita 1. Ollo con non pisar a erva. E abrimos xa para dereita 1, 30.
E ollo, rasante, seguido de esquerda 4. A 4. Ven por dentro que está sucia, 100. E esquerda de 90, ras. Esquerda de 90, ras. E 100 moi rotos. Rasante a fondo, 100. Estira ben a segunda. Esquerda un vista ali adiante, e 100. E horquilla de dereita. 100 rotos. E ollo que patina ali adiante, dereita 3, 3 solo, e 50. E no reto así cara fora. Aí estamos, 50. Esquerda 4, 50. Puñe rota, Dios. Esquerda 5 ali arriba, 50. Horquilla de dereita, ras. 100. Esquerda 1, para dereita 1. Dereita 1. Para esquerda 1 con rasante a fondo, 200. Vamos levando xa con jas. 200. E dereita de 90, ras. Ollo que patina. 500. E ollo ali ao fondo. Esquerda 5 amplia e patina. Amplia, 300. Rasante frenar para esquerda 3, 40. Vamos xa. E dereita 5, ras ali abaixo. Moi ben. Para esquerda 1, 20. 1 está a fondo, 20. Esquerda 2, non cortar. Seguida de rasante para dereita 1. E ras. Hai que cortar, 50. Ollo, esquerda 3, larga, cerras en 4. Para esquerda 1, 50 ir. E tarde, dereita 2 con rasante a fondo. 2. E por dentro, e o rasante a fondo. Postes moi por fora, 200. Ollo, dereita 2, lenta, 50. Esquerda 5, ollo bote. Este é unha 5. E ollo bote da salida. 50. Rasante, esquerda 1 a fondo, 300. E chicán, esquerda 2 para dereita 2, ras. 200. Vámonos. Dereita 5 ir por asfalto. Ha de estar sucia. E dereita 1 larga. En meta. Vale. Espabilaste sobre ao final,